Pontevedra suma un novo recoñecemento ao seu modelo de cidade. Esta mañá chegaba a Boa Nova ao Concello. A Boa Vila resultou gañadora do primeiro premio de Seguridade Viaria Urbana convocado pola Comisión Europea para premiar boas prácticas en materia de mobilidade sostible. Pontevedra presentouse canda outras 25 cidades a este galardón. Pasou a final xunto cunha cidade de Polonia e outra de Turquía. A Comisión Europea salienta as accións postas en marcha pola cidade para converterse nun lugar máis limpo, sostible e seguro. Para min, como alcalde de Pontevedra, é unha satisfacción, unha grande satisfacción, porque eu creo que neste momento todas as cidades teñen que posicionarse no mundo, non? A todos os efectos, non? E neste sentido, pues, Pontevedra creemos que se está posicionando ben, que foi unha referencia xa cando se celebrou o COP25 en Madrid. Lores entende que de novo Pontevedra posiciónase como referencia internacional á hora de mudar o concepto do espazo urbano. Salienta o éxito do modelo de cidade pontevedrés no que o peón é o protagonista. Di que o seu éxito ven avalado polo actual contexto de crise sanitaria onde se demostra que a persoa precisa máis espazo público. Estamos sendo unha referencia tamén a nivel internacional pola cuestión da recuperación dos espacios urbanos, pola facilidade que temos os pontevedreses de poder cumplir as normas cando saímos á rúa despois deste confinamento, porque se tomaron decisións que revertiron a que estaba destinado ao espacio público, que maioritariamente agora por riba dun 70% está destinado ás persoas con tráficos de coexistencia ou con plataformas únicas ou con zonas peatonalizadas. No referente á seguridade viaria, a Comisión Europea salienta que a cidade logrou reducir as mortes na estrada de maneira consistente dende o ano 1999, acadando a impresionante cifra de 0 falecidos dende hai 9 anos. Todas as decisións que tomamos de reducir a velocidade de 50 a 30 e a 20 e incluso agora a 10, esperemos que sirva para que os espacios urbanos sean uns espacios seguros en donde a xente non teña que terlle medo aos coches porque van a unha velocidade razonable, cumplan a súa función económica, contaminen moito menos. O xurado do premio recoñece quedar impresionado pola limitación da velocidade a 10 km por hora en algúns puntos da cidade e coa creación de espazos que resultan atractivos para o cidadán.